as saídas, Pontevedra e Compostela, que ben fai a nosa lingua. Ai la la, ai la la, ai la la, ai la la. Mais non todo vai ser viaxes, club de dentro, deportes, algúns días temos clases de cando en exames. Os malandros de segundo son os grandes festeiros, estudan, xogan reggae, fan saíron todo.